O domingo 20 de xuño tivo lugar no Concello de Castroverde, en Lugo, a segunda edición da carreira popular organizada polo Concello. Este municipio corresponde a unha zona de transición entre a meseta lucense e as terras orientais, cunha importante bagaxe cultural e que conta con atractivas paisaxes, puntos fortes para que moitos atletas chegasen a coñecelo. Tras a edición do ano anterior, o Concello quixo apostar por esta iniciativa que xunta competición e participación lúdica, con probas para todas as categorías, incluindo unha andaina popular para todos aqueles que se inscriben polo mero feito de gozar dos belos paisaxes do Concello e de contribuir a unha boa causa. A saída da meta estaban na área recreativa de Veiga do Olmo, ao lado das piscinas municipais. O circuito discurría pola vila de Castroverde, sendo unha pequena parte pola parroquia de Covelas. Casi todo o terreo cha, aínda que con algunha costa sobre terra e asfalto. O día algo chuvioso non impediu que os participantes gozasen. De feito, algúns atletas agradeceron a falta de calor que fixo que algunhas ramplas importantes, sobre todo no camiño de regreso, non se fixesen tan duras. Segundo comentaron os participantes, o percorrido era de gran beleza pero difícil. Todos os atletas quixeron felicitar a organización e todos os que fixeron posible esta carreira. A organización agradece os eloxos e toma nota de todas estas impresións e comprométese a intentar que para a terceira edición o circuito non sexa tan duro. A competición comenzou ás 10 horas para os participantes das categorías pitufos, benxamíns, alevíns, infantís, cadetes e xuvenís, con distancias diferentes para cada unha das categorías, dende os 100 metros que tiñan que percorrer os pitufos ata os 4.500 distancia oficial para os xuvenís. Todos os participantes na proba de pitufos recibiron unha medalla ao chegar á meta, sendo unha proba non competitiva. Na distancia benxamín sobre 400 metros, Diana Lastra foi a gañadora absoluta, por diante de Ian Méndez, ambos os dous do Lorenzán. Os alevíns tiña que facer 200 metros máis, sobre unha distancia de 600 metros foi tamén unha muller, Ainara Rodríguez de Lourenzá, a primeira en chegar, por diante de Noel Villaverde do atletismo friol. David Fernández do Marineda Atlético sería o primeiro infantil tras percorrer 1.500 metros. Mentres que na categoría cadete, tras unha carreira de 2.500 metros, Aaron Rivas do Lourenzá sería o primeiro, por diante de Adrián Laje do atletismo friol. Finalmente, Cristian Montecelo se alzaría co primeiro posto na categoría xuvenil. Ás 11 horas sería a quenda para a carreira absoluta reservada aos corredores júnior, promesa, sénior e veteranos, con premios en metálico para os 3 primeiros homes e as 3 primeiras mulleres absolutas, así como 2 participantes da Endai. Máis de 100 corredores deronse cita na liña de saída para percorrer os 7.500 metros programados. O lucense Carlos Villamor impuxo a súa autoridade dende o pistoletazo de saída, xunto ao seu compañeiro de club Juan Pena Holguín. Carlos sería o primeiro en liña de meta cun tempo de 23:37, cunha vitoria sen paliativos. Juan Pena entraría segundo cun tempo de 24:11. O terceiro posto, con dereito a premio en metálico, levaríano Juan Antonio Gude do Ribeira. Escoitamos as impresións do gañador. Bueno, pois estamos aquí na segunda carreira de Castroverde. máis que un día dunha popular de verán, pois parece máis un cross de inverno, porque é un circuito moi duro, é a primeira vez que o corría e pensaba que iba a ser un circuito un poquito máis chan, con asfalto, e atopeme cun circuito realmente duro con moitas costas, con barro, con erva, pero bueno, ao fin e ao cabo unha carreira máis dura e hai que afrontala, e ao final o resultado foi bastante bo. A atleta do Comesaña, María del Carmen Penas, cun tempo de 29:13, faríase merecedora dos 200 euros para a primeira muller. A eternamente moza veterana, Esther Pedrosa, da Universidade de Santiago, chegaría en segundo lugar.
por diante de María Pilar Arias, que completaría o podium femenino absoluto. Ola, son Mela e acabo de correr a segunda edición da carreira de Castroverde. Unha carreira un pouco dura porque se desenvolve casi toda ela por barro. A parte deso, a climatoloxía, como hoxe coincidiu que chovía, pois estaba moi bendiño o terreno. O circuito moi bonito, a organización estupenda, gracias a todos. Tras a chegada dos participantes na andaina, se procedería a entrega de premios coa presenza de representantes da corporación local e da Federación Galega de Atletismo. Escoitamos a valoración de Pilar Ferreiro, concelleira e membro da organización. Bueno, pois eu creo que case mellor imposible. Fallounos un pouquiño tempo porque empezou a chover, pero bueno, eu creo que incluso para os atletas prefiren este tempo que non que faga tanto sol. Pero moi ben, porque superamos con creces os inscritos con respecto ao ano pasado. O ano pasado fomos eran preto de 150 atletas, este ano superamos os 200 e vexo que a xente que quedou encantada, que lle gustou moito máis o traxecto deste ano que o ano anterior. Entonces eu creo que, bueno, eu encantada tamén. Así que con ganas de volver a organizar por ano que ven, vamos. Castroverde é unha zona de montaña tamén, que ao mellor outro tipo de carreiras tamén non podíamos facer, pero bueno, temos que valorar para o ano que ven. Esta queremos seguirla mantendo todos os anos, e se temos os medios económicos necesarios, pois ao mellor ainda facemos algo así na montaña, algún trail de montaña, a ver, eso ainda está por velo. De feito, aquí en Castroverde creo que cerca da mitad dos atletas que se inscribiron son de Castroverde. Algúns ao mellor non viven aquí, pero naceron aquí e veñen de fora. Algúns que naceron aquí e viven en Coruña chamáronme interesándose pola carreira, de que querían vir, e hoxe están aquí con nós. E si, o que tú dices, traen a súa familia, os nenos máis pequeniños, corren eles despois, o sea, eu encantada. E a xente que tamén me dice que de maravilla, cada máis o entorno, no que fixemos este ano, é un entorno moi bonito, que é ao lado da área recreativa e ao lado das piscinas. É unha pena polo que digo o tempo, porque se fixera bon tempo, pois a xente ainda se quedaba ao longo do día para disfrutar das piscinas, pero bueno, que lle vamos a facer? Neso non podemos mandar. Pois nada, que se animen a participar, que aparte de ser bon o deporte, que é bon para a salud, pois que tamén veñen a coñecer unha parte do noso pobo, Castroverde, que hai moita xente que o coñece, pero bueno, conocen tamén o noso entorno, a natureza, o patrimonio que temos. Temos unha torre que aquí no medio da vila. Entón, pois, olha, aparte de facer deporte e ser bon para a saúde, pois van coñecer e van disfrutar un pouco da nosa paisaxe. Co bo sabor de boca, nunha boa organización entre todos os asistentes, finalizou esta segunda edición da Carreira Popular do Concello de Castroverde, que xa prepara a súa terceira edición.